25N no Concello de Tomiño, se van a realizar dous talleres de autoestima dirixidos a mulleres. O primeiro será este mesmo sábado e será impartido pola coach formadora Ana Pazo, a que xa saudamos. Ana, que tal? Moi boa tarde. Hola, moi boa tarde, Marci. Encantada de estar aquí con vosco. Sí. Porque entendo que este é un tema, ademais polo que lín na túa biografía, que coñeces ben de primeira man, o tema da autoestima e a importancia, sobre todo no caso das mulleres. Pois sí, a verdade é que sí, autoestima é importante para calquera persoa, pero sí que é algo básico para andar pola vida e respetarte e facer respetarte. Se non te coñeces, se non te queres, é imposible que podas poñar límites e decir hasta aquí son eu e a partir de aquí esti. E que chamame moi atención porque dices na tua página web son coach profesional, sí, experta en trauma por abuso de madre narcisista. Claro, sí. Que moitas veces o narcisismo mellor se asocia máis aos pais, aos homes, pero ti falas das nais. Sí. Contanos, por que este campo é o que máis dominas? Pois mira, a nai e o pai son como as sementes, non? É como a base de calquera persoa. E sí que é certo que a nai narcisista, que é pois, máis pasivo-agresiva, non é tan descarada, non? Como cando tú pensas en narcisista, te imaginas o típico egocéntrico que mira pa ti. Pero claro, hai moitas nais que teñen estos perfis, pero claro, de cara a galería, non? Cando ves fora, pois dices que nai tan boa, que boa persona, que, ou que simpática, non? Logo esa persoa dentro de ta casa, pois, xenera abuso, sobre todo emocional, non? Con pasivo agresiva, facéndose a mártir, facéndose a víctima dos propias víctimas súas que son os fillos, non? Isto é moi, moi doloroso. As víctimas tardan moitísimo en percatarse deste problema, porque cada parte a nai, non? Porque a nai en calquera cultura, porque xa non é solo en España ou a cultura hispánica, non? Sino tamén na cultura anglosajona, en calquera cultura a nai ten como certo nivel. Entón, claro, cando a túa nai non é esa nai nutritiva, esa nai que apoia, esa nai que coida, pois claro, é como que no teu, na túa zona de intimidade non estás a alerta, non? Entón, claro, estas narcisistas, por unha parte, é tabú falar de que tes un problema coa nai, sempre por descarte a problemática é a filla ou o fillo é o xoven, non? Sí. Os maiores, además, é que deberes un respeto. Co cual, é un tema que crea moita dor, e todavía está bastante escondido, pero bueno, que somos moitos os que hemos vivido esta situación, non? É dicir, que ti eres como unha muller que podes por ese exemplo, non? Que ti sufiches como iso, sí, e consiches a ir adiante e agora axudas tamén a outras mulleres, e nenos tamén. Claro, sí, sí, eu, pois, acateime da miña nai, pois, por un último mozo que tiven, porque parecíame igual que era igual que a miña nai, pero en home. Ah. Non? Entón, aí empecé a ver patróns, logo, pois, patróns na empresa, tamén, nos ámbitos de dirección hai moito narcisista tamén, psicópata, incluso nos ámbitos de amigo, porque cando tío teu perfil é de complacer, de crear buen rollo, de deña, de tirar, entón, isto para unha persoa narcisista que é ególatra, que quere que acoiden, que quere que lle fagan todo, pois pues eso é, claro, ti es como un caramelito para eles, non? Entonces, claro, ao final, as persoas que temos estos patróns de complacencia, de cuidado, pois acabas tendo un entorno bastante cargado de perfis narcisistas, hasta que aprendes a poñar límites, claro. Que vas a ensinar, Ana, nestes talleres de autoestima? Pois mira, nestes talleres vamos a traballar, porque a autoestima non é en plan, veña, vamos a traballar a autoestima, poñete un kilo, non. Autoestima é un resultado, non? Un resultado de que de me teño que coñecer, teño que saber que é o máis importante para min, os valores, teño que recoñecerme os meus logros, teño que recoñecerme tamén o meu lado oscuro e aceptalo, como que eu son humana e teño dereito a ser humana. E, por último, cando xa sei quen soy, o que me gusta, o que non me gusta, o que quero, o que non quero, despois xa te podo decir a ti hasta aquí, non? Estos son os meus límites. Logo teño que aprender que eu teño dereito a darme o meu espacio, porque cando a túa nai e o teu pai non che deron o teu lugar como ser humano, non? Porque cando recibes o rechazo, non? Da túa nai e do teu pai, aí a propia nena ou o propio neno percibese como que hai algo defectuoso e problemático dentro dela.
non? Entón, vai con esa vergonza que despois permite o abuso, non? Porque normaliza certos comportamentos, como é familiar, non? Cando repites algo, faite familiar, entón é como o normal teu. E logo daste conta, cando aprendes o que é o abuso narcisista, o abuso sutil, así que non se nota, cando dices, ostras, isto non é normal, isto non é normal, e non o podo permitir, non? Entón, vai ser un pouco conectar cos valores, conectar co que ten a persoa para que empece a ver non só o que lle falta, sino tamén o que ten. Non, e desde aí, cando ti vas respetando eso que é importante para ti, é como que cada día vas subindo unha escaleiriña para arriba hacia a túa autoestima, hacia o teu autorrespeto. Dura unha hora e media, creo que este obradoiro. Sí, é unha hora e media. Sí. Me sorprende, claro. A primeira parte, sí, traballaremos máis o empoderamento. Vale. Logo faremos outro polo medio, un pouco máis adiante, de para ver os bloqueos, non? Pero este primeiro é máis de... Vamos a buscar logo. Pero as mesmas persoas que van ao primeiro van ao segundo tamén? Pois espero que sí, porque ao final é voluntario, non podemos obrigar a xente. Eu sei que estas cousas moitas veces hai moita vergonza, ¿no? Sobre todo porque eso, porque cando tes vai ser autoestima parece que tes algo do que avergonzaste, ¿no? Entón, este primeiro taller vai ser para romper esa vergonza, para empezar a ver que todo o que tes, que a xente salga empezando a aprender cómo amarse, porque esto ninguén nos enseña, enseñanos matemáticas, enseñanos física, sí. Y luego, lo más importante, que saber quién eres, no te explica nadie en toda tu vida. Información importante, ¿dónde se imparte o taller? ¿En qué horario, Ana? Pues mira, o taller impártese en Asalgosa, que é unha casa que ten o concello de Tomiño, está preto de Tomiño. Pero bueno, se teñen calquera dúda, poden escribirme un mail, se queren, abepazo@outlook.es ou o concello, ao mello de máis doado, e lle decimos a ubicación exacta, vale? Porque é unha casa que teñen eles, que ten unha sala moi, moi agradable para dar o curso. É de 5 a 6 e media. Da tarde, é de balde, de prazas limitadas. É de balde, non costa nada, así que para probar está fenomenal. ¿Quedan prazas para o sábado? Pues creo que sí, así que nada, bueno, que... adiante, aparte a sala é grande, malo será. Así te podes escribirse aí na web do Concello, ten toda a información en tomiño.gal para apuntarse. Justo, a estes talleres de autoestima dirixidos a mulleres que impartirá a coach e formadora Ana Pazo, que estivo segue aquí con non este hoy por hoy baixo miño. Ana, que foi todo un placer e que vaya moi ben con estas sesións. Un saludo cordial. Pois, moitísimas gracias, espero que sí. Unha aperta.